rueda de prensa. Sabedes que o motivo da convocatoria é presentarvos os traballos que viñemos facendo durante o último ano prácticamente no conxunto da Alameda para radiografiar o estado de saúde de cada unha das árbores que temos neste espacio, avaliar riscos para a poboación desde o punto de vista de derrumes e de posibles caídas de polvas como vivimos nos últimos tempos e, sobre todo, tomar as medidas de seguridade de cara ao futuro para minimizar ao máximo este risco e evitar accidentes deste tipo. Bueno, o primeiro que quero destacar é que efectivamente se fixo unha revisión en profundidade das 112 árbores que temos no conxunto da Alameda, que xa hai, ao inicio do mandato, hai 2 anos aproximadamente, se fixera unha inspección visual, pero sobre o terreo e árbore a árbore do estado na que estaba cada un dos exemplares. Froito daquilo se talaran algunhas, se fixeron podas de seguridade, se eliminaron ramas que estaban secas, pero ainda así, como todos e todas saben, pois hai aproximadamente 1 ano vivimos de madrugada o desprendemento dunha pola na rúa Alameda que nos alertou sobre o estado peor ainda do que visualmente se podía contemplar de algúns exemplares. Concretamente aquel exemplar, como se informou posteriormente, era un exemplar que aparentemente estaba sano, que non tiña ningún tipo de afección exterior que pudese alertar do seu estado de saúde, pero tiña un vicio oculto, tiña fungos no seu interior, a árbore estaba apodrecida e efectivamente provocou esa caída. Froito daquilo e desa experiencia decidimos ir un paso máis aló e decidimos encargar e elaborar este estudo en profundidade desas árbores, para o cal se empregaron desde a propia inspección visual, como dicía, como se facía anteriormente, hasta elementos máis avanzados como o resistógrafo, que tamén no seu momento presentamos públicamente e demostramos na Alameda como funcionaba, con esas microperforacións nos troncos das árbores para calcular a resistencia da mesma, posible presencia ou non de fungos no seu interior e, en definitiva, o risco que pudese e os vicios ocultos que esas árbores pudese ter. Bueno, o que hoxe presentamos é, por tanto, o resultado dese estudio minucioso e exhaustivo e durante máis de 1 ano, casi 1 ano, que se fixo no conxunto da Alameda e que nos dá lugar a este estudo avanzado de avaliación de riscos que temos do conxunto da Alameda dese espero, xunto cun inventario digital que acompaña a ese estudo, que tamén veremos posteriormente, e que nos permite ter unha ficha detallada de cada unha das 112 árbores da Alameda, clasificadas por prioridade de intervención, moi alta, media ou baixa, e coa información concreta do estado, insisto, de cada unha desas árbores, a súa ubicación, as súas posibles intervencións e as medidas que debemos adoptar desde o Servicio de Parques e Xardíns, a Consellería de Suplemento Sostible, para ir facendo da Alameda un lugar absolutamente seguro. A primeira conclusión, como poden ver na pantalla, é que das 112 árbores hai 4 sinaladas cunha prioridade de intervención moi alta, 4 que están nun estado que podemos definir falando claramente de irrecuperable e que, polo tanto, a única intervención posible é a súa tala e é a súa eliminación, porque, do contrario, poderían desprenderse en calquera momento, como pasou co carballo que se desprendeu hai uns meses contra a avenida de Montero. Nestas árbores, eses traballos de tala están empezando xa neste momento, prolongaránse ao longo dos vindeiros días e, polo tanto, as árbores que teñen un risco certo de poder desplomarse desaparecerán da Alameda ao longo da próxima semana, evitando calquera tipo de risco. Se entramos a modo de exemplo, por exemplo, na primeira destas árbores, para que vexamos tamén como funcionan as fichas, vemos que temos unha imaxe fotográfica da árbore que permite identificala perfectamente, temos a súa ubicación en Google Maps coas súas coordenadas no punto exacto da Alameda na que están, e temos, sobre todo, a descripción da especie, da árbore e demais, e o máis importante, as observacións
con respecto a cada un deses exemplares. Por exemplo, nesta dice que ten feridas radiculares debido á implantación de 2 focos de iluminación no chan pegados a 10-15 centímetros do colo da árbore, a ambos lados, e que debemos valorar a tala do exemplar debido a esta vitalidade e a regresión e aplicar que ten dificilmente subsanable. Tamén pola elevación da cota do terreo da Alameda, fruto de múltiples recheos e de aportes no soporte de xabre, que ten moi forte e que provocou neste tilo que se estea vindo a menos cada vez, que teña moitas ramas secas, que teña fungos no seu interior e en varias ramas, e que, por lo tanto, se tale ou no seu defecto se aplique unha forte reducción, pero que edificado e prospero. As fichas, como vedes, son bastante exhaustivas, bastante claras, ten a data da última actualización dos traballos tamén con respecto a cada unha delas, e no caso deste tilo, como no caso dos outros 3 exemplares con prioridade de intervención moi alta, que son basicamente 2 álamos e un carballo, o que imos facer é talar directamente, como dicía, para evitar ese risco. Ademais destas 4 árbores con risco elevado e con recomendación de tala, hai outras 77 das 112 nas que é necesario actuar con diferente nivel de intensidade e con diferente perigo. Desas 77, unhas 44 aproximadamente, teñen unha necesidade de intervención alta, isto quere decir que non hai que talalas, pero que si debemos efectuar podas, sobre todo na copa, que debemos retirar cables que neste momento lles podan estar afectando, que as podan estar estrangulando, retirar algúns focos de iluminación que provocan tamén un sobrecrecemento da raíz e que afectan a saúde da árbore, e incluso poder aplicar tamén algún tipo de tratamento fitosanitario para matar os fungos que neste momento podan estar afectando a esas árbores. Estas 44 árbores con necesidade de intervención alta tamén se dan obxecto desde xa de intervención por parte dos servizos municipais. É certo que non hai un perigo de que a árbore se desplome, non hai un perigo inminente de que eso vaya a supoñer ningún problema para a poboación, pero sí que nos marcamos como prioridade poder intervir en todas elas ao longo deste ano. Podería resistir un ano sin ningún problema, pero o que se trata é de que non sigan avanzando esos problemas e non cheguen a unha necesidade de intervención como a das 4 árbores que temos que talar. Ademais desas 44 con necesidade de intervención alta, hai outras 46 que teñen unha prioridade media. Neste caso, pois, do que se trata fundamentalmente de conservar esas árboles en bo estado, de poder amarrar algunhas polas, de poder sustituir cables que xa neste momento están amarrando algunhas das polas e, polo tanto, ir conservando esas árboles en boas condicións. E, finalmente, hai 17 exemplares, unha prioridade de intervención baixa, 17 árboles completamente sanas, que son os exemplares máis novos que ten a Alameda, os que se plantaron nos últimos anos, e que do que se trata é de ir facendo determinadas podas para ir canalizando o crecemento desa árbore en boas condicións e que, insisto, non che un momento no que supoñan un risco para a poboación. En definitiva, se nos vamos ás causas que provocaron este estado de saúde das árbores da Alameda e, sobre todo, aprendemos delas para non volver a ter situacións como as que temos na actualidade, basicamente nos atopamos con 2 tipos de cuestións relacionadas, ademais, entre elas. Unhas cuestións puramente naturais, como son a presencia de fungos dentro das árbores e outro tipo de enfermidades específicas, ademais, dos plátanos, como de aracnosis, pero que veñen favorecidas pola segunda causa do estado de saúde das árbores, que é a actividade humana no espacio da Alameda. Fundamentalmente de 2 tipos, as modificacións no terreno, as que falaba anteriormente, durante anos nos que se recheou ese espacio, se aportou xabres, se meteron pisóns, se compactou en exceso o terreno, que fai que a auga chegue con peores dificultades á raíz, que se oxigenen tamén peor as árbores, que, por lo tanto, empeore o seu estado de saúde, vayan apodrecendo e vayan sendo máis propensas a ser afectadas por fungos e por outro tipo de enfermidades. E temos tamén, desde o punto de vista humano, unha segunda cuestión. A Alameda é un espacio central da cidade, é un espacio no que, como saben, se organizan multitude de eventos, nomeadamente 2, a
Feira Franca e as festas da Peregrina, na que se instalan barracas, na que hai milleiros de persoas camiñando por ese espacio, se instalan cables eléctricos que, como dicía, pois, en algúns casos non se sustituen e se retiran posteriormente e van estrangulando os troncos das árbores e, en definitiva, van ainda compactando máis o chan, o cal aceleran e incrementan esa afección natural. Por lo tanto, o que temos que, aparte de intervir nas árbores, a aprendizaxe que temos que extraer deste estudo de cara ao futuro é que a Alameda, evidentemente, ten que seguir sendo un espacio central da cidade, un espacio de ocio, non teria sentido que fose un proxecto, que podemos celebrar a Peregrina, que podemos celebrar a Feira Franca debaixo desas árbores e dese espacio, pero adoptando medidas de seguridade que eviten intervir directamente nas árbores e que adoptando tamén medidas de seguridade no chan que eviten que se siga compactando aínda máis e que se incremente pois, esta afección ás árbores. En fin, con estas directrices, con estes criterios, pasando esa intervención directa nas árbores e tamén adoptando medidas de regeneración deste espazo, será co que traballaremos nos próximos meses e nos próximos anos. As intervencións de propiedade baixa prolongaránse ao longo dos próximos 2-3 anos. Evidentemente, todas aquelas árbores que sexan taladas van ser sustituídas por outros exemplares, como xa fixemos no ano pasado na parte da Alameda que está en peores condicións, que está entre o Cafetín e a Praza de España, na que xa se pasea por ali visualmente, ve que onde faltan máis árboles dunha Alameda que originalmente tiña a mesma densidade en todo o seu espacio, e, polo tanto, insisto, serán sustituídas cada unha das árboles que teñamos que ser taladas por novas árboles e serán introducidas máis árboles ainda nese espacio para recuperar, como dixemos en algún momento, a maxestuosidade e a grandiosidade dese espacio central e natural que ten a cidade de Pontevedra, que é a Alameda de Sesmeco. Pola miña banda nada máis, vou dar paso aos responsables de Arbogal para que podan profundizar algo máis desde o punto de vista técnico tanto na aplicación como no informe e na intervención que se fará sobre o terreno. Sí, Sergio. Unha cosa, Iván, tendo nota la suma, 77 árboles de intervención, 44 alta, 46 media, algo me falla. Sí, bueno, 77, perdón, con podas de seguridade. Dixen intervención, hai máis intervencións, pero en 77 o que se van a facer son podas de seguridade. Es que hai alguno que incluye alguna outra alguna otra actuación, entonces va por separado. Son as ancoraxes, son os cables. Vale, sí, fallo. Bueno, o caso é que 44 máis 4, case a mitad do arbolado da Alameda, se fose un doutor, diría que o diagnóstico non é diagnóstico reservado, non sei se bon ou é logo. Non, evidentemente, estou falando que ao final prácticamente das 112 só temos 17 árboles que necesitan unha intervención baixa, no resto hai que intervir prácticamente todas. Sí, efectivamente, temos 4 na UCI, pero temos unha parte importante das árboles que necesitan tratamento médico sostido e continuamos no tempo, non? Bueno, son moitos anos de intervención no chan, moitos anos de variación das condicións naturales dese espazo e, sobre todo, árboles tamén, na maior parte dos casos, de moita antigüidade, que xa teñamos seus achaques, porque son seres vivos, teñamos seus achaques habituais, pero se encima maltratamos o espacio no que están, pois evidentemente empeoran esas condicións. É unha actuación moi ambiciosa e de moito calado e de tempo, ademais, non? Priorizando perigos e intervindo, como decía, nas que teñen máis médico, pero desde logo o que estamos poñendo arriba da mesa desde o punto de vista da saúde das árbores é unha intervención prácticamente do 100% e de pleno nese espacio, non? Froito disso tamén as revisións non serán puntuais a partir de agora, non? Serán revisións periódicas, no caso das árbores de maior porte e que están catalogadas agora con unha necesidade de intervención alta, as revisións serán anuais. No caso das medias ou baixas farase cada 2 ou 3 anos, porque non hai un período de evolución grave, non? Cara a futuros riscos, pero vai cambiar totalmente tanto o tratamento do Concello con respecto a Alameda como a forma que temos de convivir con ela nos próximos anos. Sáense, non sei se para ti ou para as 4 árboles que se van talar,
son centenarias ou son, non sabes a idade? Bueno, xeral, se non me falla a memoria, centenarios non, pero son de idade avanzados, son das grandes. Terceira idade. Non? No, bueno, son dous chocos, dous álamos, que son de unha idade, son relativamente máis arrogados, que non ten unha longevidade. Manolo, ponte no micrófono sen a máscara, sí. Son de pouca idade, que son árboles que presentan problemas sobre todo que caen non por fractura, como aconteceu esta última que aconteceu, sino por descalzo. Son as que xa durante anos se foron retirando, por exemplo, que teñes unha referencia en Campolongo, que retiramos ese tipo de árboles, en Iglesias Vilarelle, durante moitos anos foron retirando ese tipo de arborado, non? Hai un tilo que tamén é bastante xove, por exemplo, xa tamén foi obxecto de trasplantes respecto da arborado original, dos plátanos e dos carballos, que son, digamos, o esqueleto original, non? da Alameda, e pois hai un carballo que está dentro dos que son máis dos de máis antigüidade, non? Que sí que podíamos, pero bueno, que non ten dentro das características que ten, non é dos que ten un porte e unhas características de conservación pois elevado, non? E o feito de que, claro, tedes traballo de arranque que se van para 44 árboles de intervención con necesidade de intervención alta. Bueno, pero tens que pensar que estamos nun xardín histórico, é dicir, que estábamos falando ahora, non? Que estábamos en un xardín histórico, é dicir, que estas son as situacións que suceden en xardíns destas características, é dicir, a intervención, igual que nunha igrexa de 400 ou de 500 anos, por poñerse un símil dun edificio, a intervención e a vigilancia que hai que facer é distinta a unha edificación recentemente construída, e por poñer unha comparativa, non? É dicir, os xardíns históricos todos teñen que ter unha vigilancia máis ou menos continua, non? Podamos ano pasado, anos anteriores, vimos facendo. O que si é certo, que o que comentou Iván, non? É que hai un cambio, estamos detectando unha serie de cambios, unha serie de factores, non? Que agora, pois, con estas dúas caídas das árboles, pois nos levaron a que se antes estábamos facendo unha supervisión pois visual, pois das ramas, das cortezas das árbores, e en algúns casos tamén aplicacións do resistógrafo para ver a altura pois do tronco como estaban. Agora temos que chegar a un punto que estamos detectando que hai unha serie de cambios que nos obrigan a ir a todas as pezas da árbore, non? É dicir, co resistógrafo, estas dúas árbores, por exemplo, romperon non a altura, non son especies das máis habituais en caída, non? Como son, por exemplo, os chocos que vos falaba, non? O plátano e o carballo, non? Entón, romperon a metade da árbore, é dicir, non romperon ni se descalzaron, ni foi por un problema nas raíces, ni foi unha rotura parcial de ramas, sino romperon unha cruz ou nunha altura. Entón, eso nos obriga a ir un paso máis adiante. Hai unha reflexión que son unha serie de indicios que estamos tendo tamén que veñen relacionados, que non se poden estadísticamente nestes momentos, pero sí que o estamos vendo igual no Xardín de Vicente, nas Palmeiras e en Arborado de certo porte, que si os ciclos do clima si están afectando pues, na proliferación de fungos, por exemplo, hai cada vez máis evidencias de que o cambio climático, por exemplo, poñer un exemplo concreto, ¿no? Para que o vexades, que estábamos comentando antes, este ano, por exemplo, se recordades, o mes de marzo, prácticamente desde finais de febreiro a abril, non choveu. Esa é unha época crítica para todo o que son as caducifolias, non? Porque é o momento da brotación, é o momento da multiplicación celular, é o momento que se hai un déficit de agua, como houve nese momento, pois esos cambios que non veñen sendo, pois cada vez máis recurrentes, non é só o incremento da temperatura, máis período de sequía, sino tamén esas modificacións, non? Que nos avisan que é o cambio climático, non? Que a concentración de choivas nunha época, o cambio de sequías no inverno, están afectando e estamos vendo que nestas árbores que xa teñen unha idade, que están en unha situación de debilidade, que nos obrigan a dar un paso, pues, como comentaba Iván, de unha maior vixilancia, non? Por poñer o mesmo símil, non? É dicir, falámoslo antes tamén, vamos a ver ese paso, indudablemente o risco cero nunca existe, non? É dicir, temos que ter aí o coche pasada, pero iso non quer dicir que non vayamos a ter unha rotura pois, de algún dos elementos que nos revisaron, non? É dicir, sempre hai un risco, que estamos levando ao mínimo ese risco, non? Hai
ya nos recordades aquí, por exemplo, tamén o comentábamos un de ver unha desgracia por un tema dunha lousa, por exemplo, non? Se levou unha serie de modificacións das normativas, na ordenanza municipal, indudablemente, pois, hai menos problemas, pero sabedes, vos sabedes que sí, que de vez en cando sí, que hai alguna tella, alguna lousa por temporais, ou alguna por falta de que non cumpla a normativa. Claro, o que queremos é llevar ao mínimo, pois, esta situación, sobre todo, os indicios que temos agora de que debemos de ter moita máis vixilancia. Manolo, verdad, que chama a atención que falabas de un xardín histórico que é un cuidado especial, e estamos falando de árboles estrangulados por cables, de compactación de terreno feita durante moito tempo. Chama a atención que non houbera ese cuidado. Bueno, sabes, ti coñeces ben que a administración moitas veces é un mundo tamén complexo, non? Dicir que o que comentaba Iván, é unha realidade, dicir, nos é un entorno urbano ten que ter un uso, unha convivencia, eso moitas veces prima, e un pouco que o objetivo que temos é, con toda, digamos, como con toda a coordinación posible, con toda a diplomacia posible, pois dar un paso nese sentido para que algunhas desas cuestións, non? Pois, por exemplo, que cada vez que podamos retiramos cables que quedan das festas, pois incluso a posibilidade que algúns deses temas, non? Como, por exemplo, produces unha serie de danos nos camións, non? Nas entradas das festas, deste tipo de eventos, non? Sobre todo nos troncos, na base das árboles, non? Eso, ao final, é unha entrada dos fungos. É dicir, aí é un dos, acompañado do problema de compactación, esas feridas, como nós, se temos unha ferida, pois ao final, por onde nos entra unha infección, ou por onde temos un problema, se tens un problema que despois vai ser máis grave, non? Pois existirá a posibilidade de prever eso, mediante ben sexa a través do concurso das feiras, é dicir, das casetas das feiras, algunhas desas medidas, ou tomando desde o propio servicio de xardíns, non? Pero a idea é que todo eso se reduza a menos. Sí, con respecto a eso, Sergio, porque tamén isto evidentemente está falado coa Consellería de Festas e co Servicio Municipal de Festas, non? Hai xa desde hai meses vimos traballando nunha reordenación tamén dese espacio, de cada instalación das casetas e das barracas nas festas. Hasta agora é certo que había un problema coa adjudicación deses espacios, que algúns espacios que originalmente estaban ocupados por árboles agora estaban ocupados por barracas e demais, pero se está traballando para facer compatibles os dous usos, como dicía ao principio. Non se trata de sacar dali as festas, nin de sacar as actividades. A Alameda non teria sentido se non fora un espacio de convivencia e de disfrute da cidadanía. Non tratase de facelo dun xeito diferente. Non é que se fixera mal a posta nos últimos anos, moito menos, senón que tamén a sensibilidade vai cambiando, vai mudando. O coñecemento que temos do comportamento das árboles e dos espacios tamén vai avanzando, e ao final non é unha cuestión dos últimos anos, é unha cuestión de décadas, de lustros prácticamente, casi un cento de anos de actuación dun xeito na Alameda, que se ve, cando pasa o tempo, que ten estas consecuencias, non? Pero hai intentos incluso no pasado. A última gran intervención que se fixo na Alameda, na que se retirou unha parte importante do chan, precisamente para solucionar estes problemas de oxigenación e para poder rehabilitar e mellorar a saúde das árboles, se repuxo con terra nova. Houve xa moitos intentos de saneamento da Alameda, que hoxe sabemos que tiveron éxito nunha parte, fallaron noutra, e dese coñecemento que temos hoxe aprendemos, pero en todo caso se traballa desde varios departamentos do Concello, evidentemente coa supervisión de parques e xardíns, para facer compatibles eses usos que hoxe sabemos que teñen estas consecuencias, pero no pasado non se sabe. Hai alguna preocupación especial por o tema dos temporais, invernos, cicloxénesis, todo en relación con o estado sobre todo eso que ten biodiversidade alta, non? Bueno, evidentemente, sempre que hai temporais, de feito, sabedes que é unha medida habitual, cada vez que temos algún tipo de alerta laranxa, ou vermella, por vento, normalmente perimetramos e impedimos a entrada fundamentalmente nas Palmeiras e na Alameda, que son os dous espacios que teñen árboles de maior porte con maior perigo. Esa preocupación sempre existe. Son momentos críticos, ademais, como dicía o xefe de Parques e Xardíns, vai un momento tamén nesas épocas do final do verán, cando as árboles están en peores condicións que poden provocar caídas de ramas, na primavera tamén, e
E do que se trata con este tipo de intervencións, sabendo, insisto, que o risco cero non existe, é de que incluso cando teñamos ese tipo de eventos climatolóxicos adversos, os riscos sean os menos posibles, pero evidentemente son sempre momentos críticos, claro. Queres explicar? Recordo que se interrompe. Entonces, Vale, vamos a explicar brevemente a intervención e a aplicación aquí por parte de Arrugada. Un minuto en cada uno. Sí. Bueno, bons días a todos. Gustaríame primeiro focalizar que o máis importante é que se está facendo algo moi necesario en moitísimos concellos de Galicia, somente limitarme ao que é a nosa autonomía a Galicia, non se fala. Eso é para ter conta de 363 concellos. Eu creo que non hai máis de 20 que teñen un estudio de arbolado. Entón, iso hai que poñer no observador. En vez de buscar o mellor o dedo acusador de lo que se fixo mal, hai que focalizar nestas cousas no que se está facendo ben. Eso é importante. Por outra banda, que hai problemas no arbolado, é lógico, porque un arbolado bello, un arbolado que tivo moitos usos durante moitísimos anos, e, bueno, pues, sí, ás veces non sempre son os mellores ou os máis adecuados, pero eso non quere decir que todo se fixera mal ou que por eso agora ese problema é por atrás. Non, en todos os arbolados, todas as arboledas de cidades, urbanas e bellas, hai os mesmos problemas. Facemos estudios por toda España, por Portugal, islas, son os mesmos, non pasa nada. Simplemente hai que coñecelos e despois tratar de minimizarlos para chegar dentro do posible o máis cerca ao risco cero, que non existe. Podes escoitar a moitísimos especialistas de todo o mundo, de todos os confíos do mundo, facendo ponencias maravillosas en congresos de agricultura, e acaban dicindo todos o mesmo. O único árbol que non se cae é o que xa se caiu. Por estos todos son susceptibles de unha caída, porque nunca sabes que vento forte ou que condicións sumatorias chegan a ese punto de caída. Tendo isto claro, as intervencións que se pretenden acometer de agora en diante están, penso que ben enfocadas e encaminadas por la parte do Concello, para que estos riscos se aproximen ao máximo ao nivel cero. Está claro que depois hai que aplicar o sentido común, está claro que se prevenen, se analizan os parques cando hai temporal que sempre rompe as balizas ou quita as vallas e pasa igualmente. Bueno, está claro que cando hai unha cicloxénese que decías antes, pues non debes camiñar por debaixo de árboles bellas, eso é lógico. Pero non por iso temos que calarlas todas ou repoladas, non? Creo a solución nada boa e nada solucionable, que é repolar as árboles, porque aí esas podas drásticas nos meten en unha serie de conflitos, unha serie de problemas que depois sí que tenen unha moi difícil xestión. Tendo isto en conta, pois temos sí uns certos fungos que son agresivos, outros non tanto. Hai que analizar ben onde están estes máis agresivos e se están en arbolado que pode repercutir en máis perigo ou menos. Hai árboles, por iso decía Manuel, Iván, nos explicaron moi ben, non me queda pouco que decir, está todo moi explicado. Hai árboles que teñen unha adversibilidade moi grande, hai outros que teñen unha adversibilidade moitísimo máis corta, falamos de unha cuarta parte, unha quinta parte, e todo isto se fala sempre no seu estado natural. Todo isto hai que volverle a meter un parámetro de dividendo importante porque é a volatilidade. Entón, un árbol que en Carballo pode montar 800 anos, unha carballeira que non ten prácticamente intervención humana, máis que o paisano que pasa por ali, nunha cidade, evidentemente, se alcanzamos 200, 300 anos, está un número impresionante, non? Estamos pensando que producimos o mellor unha cuarta parte, non? Entón, non é nada ilóxico
pues non é nada raro. Todo é, bueno, mellor ou peor, pero dentro do normal. Echamos, se non hai máis preguntas, echamos a contar. Gracias.